Estamos co punto primeiro, aprobación ata anterior 13 e 14. Algún problema, que pasamos ao punto segundo, que é a aprobación convenio de colaboración coa Diputación de Pontevedra para a execución do proxecto de mellora da mobilidade peonil na EP 2908 que é de Moedo, dende o punto kilométrico 180 ata un 400. Bueno, isto, como sabedes, trátase de, bueno, xa hai de 2 anos presentamos na Diputación un proxecto de mellora do acceso ao novo instituto, un proxecto que discurre entre, bueno, para que nos sentamos entre a subida da Arcaide de Arriba, desde o final das aceras ata a entrada, pois, ata o final, ata a entrada, digamos, casi do instituto, na carretera que entra hacia a Arcaide de Arriba, non? Despois de varias reunións co diputado delegado da Diputación e máis cos técnicos, pois o que nos dixeron foi que ese proxecto que nos presentamos que preferían facerles un novo, fixos un proxecto novo e acordamos entre as partes levar a cabo esta obra que se vai executar mediante a firma dun convenio, un convenio no que se reflexa a actuación, que é sobre 220 metros, que é dende, como dixen, dende o cruce do colexio ata a entrada do que se vai hacia a Arcaide de Arriba. O importe da actuación vai ser de 176.191 euros IVA incluído, do que, como reflexa o convenio, o 70% financiado pola Diputación, 30% polo Concello e vai incluído tamén o convenio a transferencia da rúa Rosalía Castro, que é unha rúa que é de Diputación e está metida, como sabedes, no casco de Arcade e que era unha das propostas que nos fixo a Diputación, que debíamos asumir ese tramo que estaba aí no medio e vai tamén incluído neste convenio. Non ten moito máis, os terreos tamén eran unha das condicións que debíanse conseguir por parte do Concello, está falado, están incluso firmadas as cesións para facer a obra e, por tanto, creo que estamos no momento de poder leválo adiante. Nos, pola nosa banda, lóxicamente o voto para unha cuestión deste tipo vai ser un voto favorable. Favorable a este convenio e, lóxicamente, agradecer unha vez máis á Deputación de Pontevedra a sensibilidade que volve a amosar para co Concello de Soutomaior. Nos creemos que este tipo de obra é unha obra moi necesaria, é unha obra que se van a beneficiar tanto os alumnos do instituto, mas tamén a veciñanza en xeral. E, nos entendemos, lóxicamente entendemos que isto pode tedes outro criterio, pero que o cambio na Deputación de Pontevedra pois beneficiou moitísimo a veciñanza de Soutomaior e, polo tanto, isto é unha mostra máis. Unha mostra máis que, ademais, podemos poñer en relación con outros investimentos que se están a facer, pero eu simplemente cos anuncios que estou mirando nestes últimos días por parte da Deputación de Pontevedra, pois en escasas semanas hai investimentos superiores ao 1.000.000 de euros, é dicir, nunha marxe de tempo, entendo que hai unhas negociacións previas, en todo caso, creemos que os acordos, os convenios entre administracións son necesarios, son positivos, polo tanto, todo o noso apoio, pero creo que é destacable, son sumas moi importantes de diñeiro. Entón, por exemplo, vemos tamén o proxecto de musealización do Castelo de Soutomaior, vemos tantos investimentos, vemos a reforma que se vai facer tamén no campo de fútbol, vemos tantísimas iniciativas que están facendo a ver o Plan Concellos, polo tanto, eu creo que é de xustiza recoñecer a que fai investimentos como nunca se fixeron en Soutomaior, como nunca, e insisto que os datos están aí, estaría ben velos, pois agradecelo. Creo que é unha mostra, ademais, de organizacións, de institucións, que antepoñen o beneficio dos veciños a calquera outro tipo de tendencia. Vemos que non foi sempre así,
E vemos que incluso noutros lugares, en Ourense, por exemplo, pois non é así tampouco. Entón, bueno, nós creemos que Soutomaior mellorou moitísimo o cambio na Deputación. Agradecemos, ademais, bueno, pues, o papel do deputado Uxío Benítez, que nos consta que estivo moi implicado e moi sensibilizado para con este proxecto, por lo tanto, non pode ser de outro xeito, o noso voto é favorable absolutamente a este convenio. Antes fixabaste menos cando a Diputación invertía en Soutomaior, non? Pero en todo caso, a Diputación sempre invertiu en Soutomaior e temos múltiples obras feitas pola Diputación e, quer dizer, eu estou igual de agradecido antes que estou agora, quer dizer, é unha cuestión de formalidade e creo que, ademais, pois, eu non vou escatimar nunca sempre que alguén faga algo por Soutomaior, non sea da Xunta, sea da Diputación ou sea incluso do Estado, non? Pero eu creo que a Diputación sempre fixo cousas importantes en Soutomaior e temos unha relación amplia, pero, bueno, antes seguramente fixabaste menos, non? Pero, bueno, en todo caso, benvida sexa e que veñan máis. Oye, te correspondía a palabra Verónica. Verónica, non, era por... Entonces, bueno, se me permites agora a contrarréplica. Eu que insisto, é dicir, antes facíase máis, eu parto dunha premisa, non? Que a premisa é que eu creo que o que de verdade lle importa aos veciños é que as cousas se fagan. Despois estas cuestións de, bueno, uns e outros, eu creo que o importante é que todos traballemos para que a veciñanza poida dispoñer pois das mellores instalacións, das mellores ferramentas e dos mellores recursos. Entón, eu creo que iso é importante. Entón, de fixarse, non fixarse, eu apenas me fixo no que é sustancial, non? É dicir, cando vimos aquí a un pleno a tratar convenios deste tipo, eu creo que o que é rigoroso e o que nos corresponde como oposición, e entendo que a vos tamén como o goberno, pois é analizar un pouquiño estes investimentos. É dicir, eu creo que os números falan por si sós. Entón, eu temos, se quere facer un histórico dos últimos 3 anos e comparalos coa etapa anterior, pero índonos moi para atrás, moi para atrás. Entón, eu creo que ese histórico, bueno, nos, de calquera maneira, sí que o faremos, sí que o faremos porque estamos convencidos de que é importante salientar cando hai unha institución que de verdad pon investimentos e pon números en riba da mesa. Creo que ese exercicio é importante facelo. Non, por suposto. Che digo unha cousa que me daría igual, que resultaran números ou outros. O mellor é que se está facendo unha boa xestión desde este contexto. Non, como? Claro, é claro. Non teño ninguna dúbida como se está facendo xestións de outros concellos, por exemplo. Pois podía un exemplo, o Concello de Allariz, en Ourense, Deputación de Ourense, entón, que o que reciben anualmente a Deputación son 70.000 euros. Non sei, pero digo, xo eu, Ni o que recibas neles, non sei. Bueno, pero eu preocupéme en velo. Digo, por poñer situacións de concellos de similar poboación, aquí estamos mirando que nuns meses, 1 millón de euros, pero insisto, non vamos a entrar en estas cuestións. Aos veciños o que lle importa é que fagamos estas cousas. Entón, eu creo que o importante, o verdadeiramente importante, é ver que hai unha deputación, agora mesmo, a nova deputación de Pontevedra, gobernada polo PSOE, polo BNG, que superou esa baltarización que hai no Partido Popular de beneficiar exclusivamente aos gobernos. Eu creo que está facendo este tipo de investimentos que, insisto, para os veciños de Soutomaior estáse demostrando que é moi positivo. E, polo tanto, todos de acordo, estamos a favor deste... Eu digo que a Diputación sempre foi positiva para o Concello de Soutomaior. Sempre foi positiva. E nós, ademais, creemos moito nas Diputacións. Sempre creemos nas Diputacións e estamos, ademais, firmemente convencidos de que as Diputacións son importantes para os concellos pequenos. Eso estamos super convencidos. Nos estamos absolutamente convencidos que son super importantes, sobre todo cando se fai un criterio non de uso da Deputación como estaba facendo, sino a través do reparto dos fondos da Deputación transparentes, de un xeito transparente entre os concellos, é dicir, valeirando de contido a Deputación. Sen dúbida, estaríades moito máis contentos cando a Deputación, un 30% do orzamento da Deputación o xestionaba directamente Rafael Louzán. Eu supoño que ese será o vosso modelo. Pero eu creo que hai outros que se están demostrando moito máis efectivos para Soutomaior e, polo tanto, insistimos. Como son moito máis efectivos e moito máis positivos, creo que é importante que os veciños o saiban e que teñamos a capacidade de, bueno, pues de velo. E que as Diputacións sigan
aportando aos concellos pequenos, Sen para ningún- o que están diseñadas. Sen ninguna dúbida. Unanimidade. Moi ben. A Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia, pois as competencias relativas, como xa dixen, a convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos para o acceso ás distintas categorías do corpo da policía local. Este foi un tema pois que tuvo o máximo consenso na FEGAN, un acordo entre a FEGAN e a Consellería de Xustiza, e ademais foi tamén foi apoiado por todos os sindicatos. Portanto, hubo un amplio consenso en este tema, bueno, pois de cousa sobrevida, pois poida atendelo de inmediato tirando desa lista, que se non se firma este convenio non habería esa posibilidade e habría que estar facendo sempre pois probas selectivas. Por tanto, eu creo que é un avance importante no que a maioría dos concellos pois mostraron o seu interés e ademais era unha reivindicación da FEGAN desde hai moitos anos e, por lo tanto, bueno, votaremos para a aprobación dese convenio coa, xa digo, coa Xunta de Galicia, coa vicepresidencia. Nos... Sí, coa salvedade, perdón, que os auxiliares de policía serán a partir do 19, iso é porque non estamos seguros de que este ano pois de que este ano o mellor se faga a primeira convocatoria coa urxencia necesaria que o mellor nos precisamos antes. Temos serias dúbidas con respecto a algunhas cuestións que se deixan ver neste convenio. Dúbidas, primeiro, no que ten que ver co acordo sindical. Hai varias reservas con respecto con varias matices, en todo caso. Moitas delas teñen que precisamente con cuestións que afectarían directamente a este Concello. Nos, habendo partes que nos parecen, pois que teñen a súa lógica, atopamos varias dúbidas, como así o trasladamos na propia comisión, a respecto, digamos, dos problemas que isto pode traer tanto para a administración como dunha certa inseguridade a efectos das persoas que van a ocupar esas prazas. As dúbidas que nos xorden primeiro, no que ten a ver coas certas interferencias na xestión municipal e con respecto a como os concellos resolven situacións urxentes de persoal. O feito de tirar da bolsa depende, porque, habendo realidades diferentes, económicas, salariais, etc., lóxicamente, as demandas e as peticións serán tamén diferentes. Entón, polo tanto, podería darse o caso de que unha necesidade urxente de persoal requirise unha convocatoria. No caso que na bolsa non houvese as situacións. Entonces, nós non teríamos, dende o Concello de Soutomaior, a capacidade de convocar esa convocatoria. Perdón, esa OPE, esa oferta pública de emprego. Ese sería un dos problemas que poderían darse. Tamén, de algún xeito, exime, isto non é unha cuestión menor, se se quere, ou non tanto, pero a capacidade de control e fiscalización por parte das oposicións que forman parte deste Concello, é dicir, deixamos de ter esa competencia. Eu teño para min, isto é unha opción, se queredes, persoal que a maior amplo abano, menos necesidade de fiscalización hai. Quero dicir que canto máis grande o organismo, tende a haber menos cuestionamentos dos procesos selectivos. Entón, sería unha cuestión, pero aí está. A terceira cuestión, e isto sí que creo que é importante, é dicir, por que se fai unha cuestión para un único corpo dentro da administración local? É dicir, incluímos únicamente a policía porque hai unha necesidade, pero por que non en tantos outros corpos administrativos, etc. É dicir, son este tipo de cuestións corporativas que ao final, digamos que limitan ou crean asimetrías no que son as necesidades reais dos concellos. E por último, xa adiantei antes, outra das dúbidas que nos xorde é, claro, a disparidade salarial. Lóxicamente, salarial e de condicións laborais,
Lóxicamente, eu hoxe por hoxe entendo que para moitísimos aspirantes a policías locais, máis bueno, das necesidades evidentes que pode haber, bueno, de cal é a situación laboral, e que hoxe por hoxe un posto de traballo é algo pois, moi necesario, que a xente opta iso, pero lóxicamente o atractivo que pode ter un posto de policía local en Soutomaior non é o mesmo que pode ter moitos outros concellos, a vida conta, bueno, pois da carencia de recursos que temos, a vida conta da carga de traballo que hai, a vida conta das ratios que nos corresponderían por poboación e as que temos na actualidade, e a vida conta das diferencias importantísimas salariais e laborais que hai con respecto a outros concellos. Entón, polo tanto, lóxicamente, o feito de que dúas persoas opten a través dunha mesma proba a, digamos, a unha mesma categoría profesional con diferencias salariais con diferencias, digamos, laborais tan marcadas, pois a nos xórdenos tamén algunha dúbida con respecto ao criterio que debe imperar nunha oposición, que é de igualdade, mérito e capacidade. Entón, bueno, é certo que este posicionamento ten algunhas cuestións, bueno, pois positivas, unificación de criterios, etcétera, etcétera, pero vaya, nos, así tal cal, non o vemos xordenes demasiadas dúbidas, a non ser que o grupo de goberno, digamos, non las resolva todas estas cuestións agora, nos non nos vemos con capacidade de dar un voto favorable, polo tanto, o noso voto sería abstención. Insistimos, hai dúbidas e creemos que son dúbidas razoables e razoadas, entón, bueno, sí que é certo que ten algunhas cuestións que poden ir en beneficio da veciñanza, pero hai outras moitas que a nos, cando menos, non nos xeneran toda a confianza que merece unha cuestión deste tipo. Que falabas de mérito e capacidade, eu creo que se presentan que se presentaron onde ganan moito, onde ganan pouco, terán que ter a mesma capacidade, non? Eu creo que despois cada un, cando elixa, sabrá o que máis lle convén, non? Se onde da Coruña vir a traballar a Soutomaior ou quedarse na Coruña, non? Ainda que gane máis ou que gane menos. Xa dixo, as cuestións persoais de cada un, pois serán as cuestións personais de cada un. Eu creo que, bueno, nós estamos nunha zona, se estuéramos nunha zona do interior, onde o mellor, pois, estamos nunha zona que eu creo que pode haber suficientes candidatos, porque de feito notase cada vez que se sacaba bueno, pois, os exámenes destos, pois unha convocatoria, pois hai interés, quer dicir, a xente mostra interés sabendo o que vai a cobrar e cales son as funcións, porque a xente entérase, sabemos que sempre antes de presentarse, non? Eu creo que, bueno, pois será o suficientemente atractivo para que isto non queden baleiras. Non digo por a nosa situación, cerca de Pontevedra, cerca de Vigo, nunha zona que, bueno, que se fora do interior, bueno, pois pode haber, efectivamente, está pasando coas becas da Diputación, non? Que hai algúns concellos que quedan baleiras porque hai xente que non quer ir, non? Non quer ir porque económicamente non lle sal. A nós nunca tuvemos ese problema, por exemplo, sempre se cubriron as plazas porque sempre, inda que económicamente cobran mesmo que outros sitios, pois sempre hai xente dun lado ou do outro que quere vir a traballar aquí, non? Por tanto, non teño, vamos, as dúbidas sempre pode habelas, efectivamente, todos podemos ter dúbidas de todo. É un convenio que está, xa digo, consensuado con todas as forzas políticas da FEGAN, está visto. Eu xa digo, eu fui a unhas xornadas e ali díxose que todos os sindicatos, todos estaban de acordo con este sistema e, bueno, hombre, que nos poden xurdir dúdas, por supuesto, pero eu creo que non é un mal método para este sector, non? E como non se amplía aos demais, bueno, porque neste momento fíxose para o corpo de policías, en outro momento se fai para outros funcionarios, pois verase, non? Pero en todo caso, bueno, está cerrado un convenio específico para isto, por tanto, bueno, nos hemos apoiado e nos parece cando menos interesante. Sí, bueno, simplemente por matizar un par de cuestións. Hai unha máxima en dereito laboral que di que igual traballo, igual salario. Lóxicamente, ademais, sabendo unha mesma proba de acceso, lóxicamente esta máxima non se vai cumprir. É dicir, o mesmo traballo, a mesma categoría profesional, diferente salario e diferentes dereitos laborais. Entón, bueno, nós creo que como calquera persoa que defende os dereitos dos traballadores, pois mínimamente só iso xa merecería, cando menos, unha dúbida e unha reflexión seria. Só iso. Sen entrar noutras cuestións. Constame que, ademais, algunhas organizacións sindicais
pois esta dúbida está enriba da mesa. Lóxicamente, hai unhas cuestións que teñen que ver coa negociación e que, bueno, pois que nunha negociación pois hai un tira-frouxe, que hai unha cesión dun lado e outras por outro. Pero, é dicir, para nós, como grupo político e como persoas sensibilizadas cos dereitos dos traballadores, todo aquilo que non cumpre esta máxima de igual traballo, igual salario nos accesos, pois nos preocupa, e así o manifestamos. Entón, hai unha outra cuestión a máis, non? Digamos que é certo que despois o atractivo que poida ter cos salarios que se pagan na actualidade e coa carga de traballo que hai na actualidade para a Policía Local en Soutomaior, bueno, pois, non sei, eu sí que sei que marchan moitos, que piden excedencias e que levamos anos neste Concello cunha situación de insuficiencia evidente no que tema que é a Policía Local. Entón, bueno, é dicir, cando tanta xente marcha, porque igual algún problema temos. Digo tamén como reflexión, é dicir, non é Arcadia feliz. Temos Arcade, pero non somos Arcadia feliz. Entón, polo tanto, bueno, son cuestións que creo que para ben a ver, estamos durante anos, sí, creo que máis un ano, cun un único efectivo nun concello de 7.200 habitantes. Algún problema teremos. Entón, bueno, hai esta cuestión de que se a través da bolsa de traballo, veremos, isto se pudese resolver, xórdeme dúbidas tamén no tema das comisións de servizo, a mesma dúbida, o mesmo problema que temos agora en temas de comisións de servizo, pasaría na bolsa, Xa non temos. Bueno, pois que tivemos, en todo caso. Entón, a ver, o atractivo, o camiño, faixe camiñando, non? Entón, o atractivo, pois demóstrase coa estabilidade. Cando non temos unha situación de estabilidade nun corpo tan importante como a Policía Local, bueno, pois digo eu que algún problema podería haber. Quer dizer, cada un busca hasta, incluso xa non é unha cuestión económica ás veces, sino unha cuestión, pois... Que tamén. Que tamén. No, por suposto, esa suele ser a primeira, non? Pero outras veces, pois, bueno, tamén había algúns que querían vir para aquí por outro tipo de situación, non? Pero en todo caso, xa digo, iso é evidente que non gana igual un policía local dunha gran ciudad que un policía local dos concellos pequenos, pero bueno, iso pasa en todos, non pasa só aquí en Soutomaior. Por lo tanto, claro, os funcionarios, lógicamente, pues, queren mellorar o seu estatus e algúns se van, claro, iso é evidente, pero iso pasaríalle a calquera. E, por lo tanto, iso, claro que é unha evidencia, iso está sobre a mesa e estará sempre, ademais. Quer dizer, incluso que paguemos moito. Se algún se vai para Canarias, pois vai para Canarias, como pasou a un, non? E aí, pois, a mobilidade, iso depende de cada un. Entonces, iso sí que non vamos nunca a evitar, non? Pero, bueno, eu creo que isto... Un pequeno matiz, simplemente, salariais e laborais, digo, incido no de laborais, porque moitas veces algún dos que marchan, a que sí, non marchan só polas condicións laborais, polas condicións salariais, quero decir, entón, bueno, moitas veces hai cuestións que afectan ao que a dinámica, a propia vida, o traballo diario, entonces, bueno, hai tamén esas moitas cuestións que eu creo que determinan en boa medida a situación que padecemos coa Policía Local neste Concello. Entón, bueno, digo porque nunca está de máis facer unha reflexión sobre isto, a vida conta do que esas cuestións afectaron a veciñanza e aos traballadores. Abstención, entón, Soe Benegar, e vamos a ver o punto cuarto, é a primeira modificación do regulamento de Furancho. Bueno, como xa se dixo, creo, na comisión, pois, bueno, eu tuve algunha petición dos teleiros de Arcade, non? Que me decían porque no Concello de Pontevedra, pois, solo podían abrir hasta o mes de xuño, e en Soutomaior podían abrir no mes de xullo, algúns furanchos e tal. Bueno, pois, efectivamente, atendendo a petición dos teleiros e sin prejudicar tampouco, sin querer prejudicar, por suposto, pois, os furanchos, porque creemos que forman tamén parte, pois, de algo tradicional, non? Pois, efectivamente, queremos regulalo para que modificar o regulamento para que, efectivamente, pois, o mes de xullo tamén pase como no noso concello veciño, non? Que no mes de xullo non poidan
estar abertos os furanchos, que aproveiten pois os meses anteriores para o 31 de xuño pois que pechen. Como eu creo que o fan, vamos, creo que o fan todos, pero non sei se todos ou casi todos. En todo caso, tamén aproveitamos, porque había algunhas queixas, isto era de veciños, no tema de que os xoves, os venres son días laborables, os xoves tiñamos hasta 1 da mañán e parecía que era o horario pois, que ás veces, claro, dai xente, hai ruido e os furanchos suelen estar dentro dos núcleos, non? Co cual, pois, a veces pois, faise ruido e, por lo tanto, o que vamos tamén propoñemos tamén que se limite os xoves hasta as 12 e os días festivos, porque o día seguinte tamén é laborable, pois que sexa tamén hasta as 12. E, ademais, pois, aproveitamos tamén para poñer como un pouco seguindo tamén o regulamento como estaba feito en Pontevedra, porque tamén tuvemos algunhas queixas sobre ese sentido. Bueno, pois que nos furanchos non haxa megafonías, nin haxa, creo que se di que non haxa, quedan prohibidas instalacións audiovisuais e fontes sonoras, que se refire ás megafonías, non? Quer dizer que nadie di que non se cante, non? Nos furanchos, porque sería algo anormal. O normal é que de vez en cuando se cante, non? Pero que non se faga porque, efectivamente, moitos non están preparados de forma acústica para que ese sonido non pase e moleste a veciños, non? E, por lo tanto, pois, eu creo que eso eu que eu sepa non se suele facer nos furanchos de aquí, de haber megafonías, ni a verdad, pero, bueno, como facíamos a modificación, aproveitamos para isto que pode ser unha inquedanza en algún que se poida abrir de novo ou pois que xa se quede regulado e que xa se sepa, pois, cando queira abrir un furancho, que sepa pois o que aterse. Isto é un pouco de que se trata. Sí, ben, a ver, cando falamos de regulamentos, regulacións e adaptacións, do que estamos a falar aquí é dunha reducción do tempo de apertura dos furanchos, é dicir, os furanchos de Soutomaior van a abrir menos tempo a partir de agora, coa ampliación é de reducir os horarios, non sei que se abra o tempo antes, é dicir, teñen unha data de inicio e despois ten unha data de peche. Lóxicamente, polo tempo no que abren, polo que se di, ten que ver unhas etapas, digamos, de que maior saída lle poden dar o produto. Entón, bueno, digamos que a maioría pechaban na data ata onde podía levar, non a maioría, pero si unha boa parte deses. Polo tanto, digamos que se limita esa posibilidade. Dicir tamén que, bueno, que as comparacións que temos que facer, é dicir, é importante ter en conta que estamos falando dun sector productivo importantísimo para o noso concello, como é a viticultura. Un sector productivo importantísimo que, por certo, sigue unha iniciativa do BNG en riba da mesa para promocionar e para defender, dende hai máis dun ano, e seguimos agardando para que o goberno teña a ben tomar algún tipo de iniciativa para defender este sector. En todo caso, nós o único que votamos en falta disto, é dicir, digamos, unha posibilidade de acordo. Aquí non sabemos, alguén se puxo en contacto con nós, non sabemos nin que termos, nin que representación, nin, bueno, é dicir, unha petición de algunha persoa que nós entendemos que ten toda a legitimidade do mundo, e incluso podemos compartir algunhas das cuestións que se poden decir, pero eu creo que isto require, bueno, pues un pouquiño de rigor, un pouquiño de seriedade, sentarnos co sector, os implicados, e chegar a acordos, porque así se fai en moitos sitios, ademais, constame que en Pontevedra se fixo, ademais, ese exercicio, e funcionan razoablemente ben estes regulamentos. Tamén sendo, creo, a ver, máis alá do número de habitantes que poda haber, pero un sector con moitísimo menos peso proporcional do que pode ter en Soutomaior, moitísimo. Entón, eu creo que este tipo de cuestións requírense sentándonos cos sectores, e non, digamos, cunha sorte de improvisación, dicen unha cousa, dicen outra, quitamos unha cousa, ora quitamos a outra. Eu creo que estaría ben sentármonos co sector. Hai algunhas outras cuestións que eu creo que tamén poderían estar en riba da mesa,
sentarmonos cos hosteleiros, chegar a acordos, porque eu creo, fronte ao que pensa, bueno, que non hai en todo intereses enfrontados. Entendo que son intereses complementarios e ademais constame que moitos hosteleiros así o ven e moitos propietarios de furanchos así o ven tamén. Entón, bueno, eu creo que todo o que sexa dinamizar a economía do Concello está ben. Lóxicamente, temos que tratar de evitar as interferencias entre uns e outros e creo que este tipo de cuestións deben resolverse pois sentándonos, falando e chegando a acordos. Por lo tanto, bueno, supuestamente vai ser unha abstención neste tema. Moi ben, si eu estou da viticultura é un sector importante, pero da hostelería tampouco é menor, quer dicir, non se trata aquí de simplemente se trata de que van ter o mesmo tempo de apertura, 3 meses, 3 meses de apertura e o único que facemos regulando o horario é porque, polas posibles molestias que, home, nos días laborables, os xoves, tampouco parece tan raro que a partir das 12 da noite pois peche. Quer dicir que hombre, eu creo que o que facemos é un pouco preservar un pouco tamén o que da veciñanza que está alrededor dos furanchos poida tamén pois a veces a estas horas pois se producen os días laborables a partir da 1 da mañán, hombre, inda que non se cante, todo o tema dos coches, de entrar, de salir, sempre se fai ruido. Entonces, bueno, non pasa nada porque os xoves, que seguramente xa a maioría ni sequera teñen xente hasta tan tarde, pois, pero polo menos que quede regulado. Eu creo que aquí o que tratamos é de preservar tanto os furanchos como a hostelería, quer dizer, que un pouco os furanchos van a poder seguir realizando a súa actividade, eu creo que como a realizaban hasta ahora, e a hostelería, pois, oye, que tamén dicen, oye, nós tamén, o mes de julio é un mes importante para nós e hombre, queremos que todos non poidamos vivir e todos poidamos compartir, e a mí me parece razonable. Sí, unha cuestión, simplemente que a veces tens a sensación de que non escoitas o que digo que tes preparado o argumento. No, acabo. Teño que acabo. Entón, dices, eres tío que está dicindo que un sector non é menor que outro en ningún momento, aparte creo que deixei ben claro, existo, que non hai ningún tipo de enfrontamento ou non ten por que haber ningún tipo de enfrontamento de intereses entre uns e outros. Os dous incluso poden ser complementarios. Estou dicindo, con respecto ao horario, pois pode ser tamén unha proposta razoable, claro que sí. Eu simplemente o que quero decir é que estas cuestións deben resolverse sentándonos cos sectores. Non un me dice unha cousa, outro me dice outra, escoitando a todo o mundo, falando e propoñendo acordos. Eu creo que iso é o que debe facer unha administración seria, porque, ademais, creo que fixa regulamentos moito máis sólidos. E non nos pasa como nos pasa a Feira de Arcade, cambiamos unha cosa, vamos a poñer, despois non damos feito, nos pasa con estas cuestións. Creo que é dicir que cando nos sentamos, cando facemos as cousas, bueno, pois con intención de que queden, as cousas vanse resolvendo, e non só se poden resolver estas cuestións con acordo, sino que en moitos casos podemos resolver pois algunhas outras que están enriba da mesa. Polo tanto, bueno, é dicir, claro que o sector da hostelería non só, non é menor, é que a hostelería en Soutomaior é un sector estratégico. É unha lástima que por parte deste Concello non se fagan, pois, digamos, esforzos moi superiores, que eu creo que hai marxe para facelos, con moitas iniciativas, para apoiar ese sector, porque hai moito que facer para apoiar ese sector, moito. E contra ninguén, só a favor do sector da hostalería. Entón, polo tanto, contra intereses, ningún, absolutamente. Simplemente creemos que estas cuestións, cando afectan ademais a un número importante de veciños e a dous sectores moi importantes para o noso Concello, como é a viticultura e como é a hostalería, pois, bueno, pois eu creo que merece ben que nos sentemos, que cheguemos a acordos e que fagamos un regulamento pois que resolva o maior número de problemas posibles. Eu creo que é tamén absolutamente sensato e que é absolutamente razoable o que estamos poniendo arriba da mesa. É que nos creemos que con esta modificación estamos consensuando un pouco. Eu claro que escoito as dúas partes, é que nós non tomamos a decisión así, porque a mí un día se me ocurrió ou a un concelleiro se lle ocurriu, non. Claro que oímos as partes e oímos os veciños e por eso modificamos o regulamento. Os regulamentos son dinámicos, é dicir, a mí que un regulamento haya que modificar, pois modifícase, non hai ningún problema. E se dentro de 4 meses, pois, bueno, pois os regulamentos non é unha fotografía fixa que haxa que manter toda a vida, que os regulamentos poden ir cambiando atendendo ás necesidades e aos problemas. Por tanto, iso é o que facemos aquí neste caso, non? Claro que oímos as partes, e oímos a moitas partes,
E, por tanto, por eso tomamos a decisión. Se non, o máis fácil é non tomar ningún tipo de decisión nestes casos, non? Tiras para diante, ya está, no, pero creemos que hai que regular e deixalo ben centrado e, bueno, e por eso facemos, que non é unha ocurrencia. Por suposto que os regulamentos son dinámicos, non? É dicir, só faltaría. É dicir, aquí non os regulamentos, toda a legislación debe estar ao servizo da sociedade e non a sociedade ao servizo da legislación, como en moitos ámbitos parece que o PP insiste en teimar. Mas, insistimos, nos, a ver, que tamén nos relacionamos con hostaleiros, tamén nos relacionamos con persoas propietarios de furanchos e tamén nos trasladan, pois que igual que hai moitas demandas que serían contemplables e que poderían chegar a acordo, algunhas que poden suscitar incluso algún tipo de polémica, moitas outras non. Entón, bueno, eu simplemente, como aspecto de contribuir á mellora deste tipo de cuestións, digamos que dun xeito absolutamente constructivo, creemos que isto debe resolverse de outra maneira. Debe resolverse con acordos nos que os representantes dos sectores que os hai se senten e falen. Creo que esa reunión non se produciu, cando menos en aras de realizar estes cambios no regulamento, e simplemente vos instamos a que, cando queiramos facer introducións, modificacións no regulamento, creo que un goberno serio debe sentarse cos representantes do sector e chegar a acordos. Simplemente iso creo que é positivo para uns, para outros, e incluso creo que tamén para o propio goberno, fíxate. Vaya, por Dios. Bueno, pues mira que ben. É gratuito absolutamente. Gracias polo consello. Está falado e tratado e nos estamos, por suposto, para tomar as decisións e as tomamos. Votamos, entón, a abstención tamén. Sí. Aprobación, forma e xestión do servizo municipal. Punto 5, aprobación, forma e xestión do servizo municipal de abastecemento de auga potable e saneamento. Se me deixas... Bueno, como sabedes, o contrato que temos coa actual concesionaria de auga pois chegou ao seu fin. Neste momento pois a concesionaria está en prórroga e o que traemos aquí é pois seguir co mesmo sistema que temos na actualidade. O que traemos é pois tomar o acordo para aprobar de forma a xestión do servizo de abastecemento de auga potable e saneamento do Concello de Soutomaior coa xestión indirecta mediante concesión administrativa, que non é outra forma distinta a que está neste momento. Pasa que hai que iniciar de novo, pois, como xa dixen, está en prórroga xa a concesionaria e, por tanto, temos que sacalo de novo a concurso. E unha das cousas pois que impón a lei é que se debe acordar en pleno pois como é a forma de xestión, que non é nova, senón que é a mesma que a que temos agora, pero que por lei nos obriga a pois que sea aprobada en pleno. Ben, é dicir, isto é, sabemos que era preceptivo. Falámoslo na comisión, imos manter un pouco o formato da comisión, quer dizer que nós votamos moito en falta que sobre isto, así como na estrutura de costes, non nos gusta nada decilo, creemos que houve unha serie de debates que, ademais, cunha persoa da solvencia, de señora Ferreira, de empresa como Lagares, e creemos que sí, que se fixeron os deberes, creo que o modelo de xestión, pois non estaría de máis, pois que este tema tratase, se debatese, se informase a veciñanza, e houvese, pois, digamos, unha certa transparencia no que ten a ver cos posicionamentos e coas decisións de cada quen. Nós non imos facer demagoxia con isto, no sentido de que nós somos absolutamente conscientes de cal é a normativa do Estado, de que somos conscientes de que o Partido Popular, pola legislación que impón no Estado, pois imposibilita, casi imposibilita as posibilidades de que se contemple outro tipo de xestión que non sexa a xestión indirecta, pero non xa deixamos mesmo na comisión. Nos incluso, bueno, pois no plano ideolóxico, verdade? Creo que é importante distinguir unha xestión indirecta do que unha privatización. Este tipo de debates creemos que
que bueno, que incluso no tema que nos afecta, como é a cuestión da auga, non? É dicir, que cuestións é lexítimo tratar de xeito indirecto, cales non, é dicir, a auga como ben de primeira necesidade. Este tipo de debates eu creo que é xusto, é razoable, que se dean basicamente porque vai a ser unha decisión que se tome a moito tempo, que vai afectar a moitos veciños, que vai afectar a probablemente moitos mandatos e moitos gobernos. Entón, polo tanto, eu creo que é un debate que non é menor e votamos en falta absolutamente que se puidera dar. Polo tanto, bueno, non podemos votar a favor dunha cuestión, unha decisión que se toma sen ningún tipo de cuestións dese tipo. E insisto, eu creo que cabería perfectamente a posibilidade de falando, chegar a acordos, perfectamente cabería. É dicir, incluso moitos concellos nos que gobernamos, maioritariamente, se opta, outros non, pero sí que maioritariamente se opta por este tipo de modelo. É un modelo que, coa situación e coa conxuntura política que hai, coas obrigas que impón o Estado, pois non son de outra maneira. E insistimos, non íamos caer para nada nesta cuestión de, bueno, que se privatización, que se xestión, debates que, bueno, que nos témonos por xente seria, queremos que os temas os abordamos con seriedade e, en realidade, pois mira, por unha cuestión de forma, pois íamos votar en contra, porque entendemos que este tipo de decisións pois merecen, que aparte que van a tan longo prazo, pois merecen unha reflexión pois moito máis seria. E alegro-me moito que só sexa por unha cuestión de forma, de fondo, perdón, non sei se ibas a falar ti. Sí. É dicir, alegro-me moito de que só sexa por unha cuestión de forma. O sea, que dou por suposto que, no fondo, se só por unha cuestión de forma, ti sabes que vades a votar en contra por unha cuestión de forma, non? Ou iso entendín. É dicir, que o debate creo que vai moito máis alá. Non, é dicir, por unha cuestión... De forma, dixeche. Outra vez, moi rapidamente. Eu foi o que entendín, perdón se entendín mal, pero... Explícoche, sí que entendetes mal. Cuestión de que quero decir que existía a posibilidade de chegar a acordos. Nos, no plano ideolóxico, lóxicamente, somos partidarios, digamos, da xestión directa sempre que se haxa posibilidade. Non temos ningunha dúbida. Ese é o noso, a diferenza de vos. O Partido Popular aposta polo sector privado, pola xestión indirecta, nos, na medida das posibilidades, naquilo que ten que ver con medios de produción, en aquilo que ten que ver con sectores estratégicos, tendemos a apostar pola xestión directa. Lóxicamente, nós non somos marcianos. Acabo, de verdade, despois, se permite. Pero, non, deixesme a palabra. Se de forma colleche la ti. Repasarás o vídeo despois e comprobarás, pero acabo. Entón, a cuestión, nós non somos marcianos, vivimos onde vivimos, e sabemos cal é a legislación que impuxo o Partido Popular, o Montor, para levar adiante ese tipo de xestións. Oxe, por ese concellos como de Soutomaior, probablemente non existe a posibilidade, ou tería moitas dificultades para a contratación de persoal, para prestar este servicio, digamos, dunha maneira eficiente, a través dun método exclusivamente directo. Si é certo que hai outras posibilidades, que se dan en outros sitios, que incluso poderíamos entrar a valorar esas outras posibilidades, non só directo e indirecto, as empresas públicas, etc. Pero, en todo caso, non vamos a entrar a saber porque incluso eu podería estar de acordo en que moitos deses contextos non son igual de eficientes, que pode ser. Insistimos. Agora, nós, lóxicamente, nun debate desta trascendencia, na que se nos nega a posibilidade, pois, se quera, de chegar a un acordo, insisto, manifestándote a vontade que podemos ter de telo e coas discrepancias que temos no ideolóxico, máis que a realidade eu creo que é a mesma para todos. Entón, pois o votamos en falta. Eu entendo que a teoría, a filosofía, a ideoloxía e todo eso, e cando hai que te gobernar e tomar decisións, resulta que nos vamos a ver la lista de concellos desa ideoloxía, desa teoría e desa filosofía, e a maioría pois optan por o que optan, independentemente se sean de A, de B, de C ou de D. Nós ahora mesmo vamos por detrás de Pontevedra de Pollo neste tema, xusto por detrás, e esos precisamente non son dous gobernos do PP, son dous gobernos importantes unha coalición e os dous gobernados polo e hai unha lista, quer dicir, non é só aquí, isto non é unha cuestión de ideoloxía, nin de filosofía, nin de teoría, é unha cuestión de practicidade e de que pode ser ou non pode ser, é dicir,
aquí podemos, sí, hombre, podemos entrar en un debate de sexo de Los Ángeles incluso, pero ao final hai que tomar unha decisión e hai que gobernar e hai que tirar para diante. E, polo tanto, claro, aquí ou lo hacemos de forma indirecta ou non podemos facer. Entonces, pois, botemos a culpa a Montoro, botemos a culpa a Fed, ou botemos a culpa a quen queira. Pero xa antes da lei Montoro, nos concellos onde gobernan outros que non son do PP, xa o facían de forma indirecta, antes da lei Montoro, moito antes da lei Montoro, moitísimo. Pero bueno, non pasa nada, ahora botamos a culpa ao PP e a Montoro e xa está, e xa acabamos o problema, non? Pero bueno, en todo caso, é dicir, aquí temos que tomar unha decisión, e por tanto a decisión posible é esta, e nós, pois, temos que tomarla porque estamos gobernando, e como estamos gobernando, pois temos que tomarla. Non sei que a cuestión é que, verdade, volvo ao mesmo, é que a veces ben insistes, vamos a ver, aquí o feito de que haxa un goberno do Partido Popular, partido no que militades todos vos, e que determina a través dunha lei cales son as posibilidades de xestión, é algo baladí. Iso é o sexo dos ángeles. Porque se iso é o sexo dos ángeles, pois, bueno, eu creo que todos vos pedistes o voto, fostes polos veciños a pedirlle o voto a esta xente. Entón, esta xente agora impide, e aí concordo contigo, fíxate, impide que exista outro modelo de xestión nun concello como de Soutomaior, ou dificulta moitísimo que non sexa o modelo de xestión directa, porque están para iso. Porque o Partido Popular, e por iso ti desprezas a ideoloxía, como ves de facer, porque o Partido Popular é unha estrutura política ao servizo dos intereses económicos dos de sempre. Por iso vos rides da ideoloxía das persoas que creemos con honestidade que as ideas son importantes e que as ideas axudan a mellorar as condicións de vida das persoas e de que estamos aquí porque creemos firmemente no proxecto político que representamos. Esa é a diferenza. Esa é a diferenza. E non formamos parte dunha estrutura política que se semella moito máis a cova de Alibaba e que funciona exclusivamente para beneficiar aos de sempre. Entón, bueno, se ti crees que botai a culpa a Montoro, se ti queres establecer a cuestión neses termos, ti mesmo. Non se creemos na ideoloxía, pero ademais de ideoloxía, temos os pés no chan e temos seriedade. E por iso, insistimos, poderíamos debater disto, e podíamos falalo. E estou absolutamente convencido de que poderíamos chegar a acordos. Lóxicamente, antes da lei Montoro, claro, os contratos van de 20 anos bota contas. Sí, sí. Os gobernos que estaban ali, quen privatizou antes da lei Montoro, bota contas. Xa verás como che sae sempre, ou maioritariamente, o mesmo partido. Veralo, comprobaralo. Entón, bueno, que en todo caso son dúas opcións políticas diferentes. Vos credes nunha cousa, nos creemos noutra. É dicir, pero pasa absolutamente con moitas outras cousas, É dicir, o feito de que a sanidade este descalazada e que hai moita xente que teña que optar porque non lle queda outra por iniciativa de sanidade privada, pois é exactamente o mesmo modelo, o modelo do Partido Popular, que dificulta que a través da xestión directa e da xestión pública se pode levar adiante moitas outras cousas ou moitos outros servizos e despois decimos que é o sexo de Los Ángeles, claro. Ou como pasa con ensino, que en moitos lugares non hai cabida a introducir o alumnado no ensino público, entón, claro, non queda outra opción que botar man do ensino privado concertado, en moitos casos con colexios do Opus Dei que segregan por sexo, e que paga o Partido Popular, e que despois ese tipo de cuestións pois se resolven desa maneira, como con el sexo dos ángeles. E non, e nos entendemos que en determinadas cuestións, fíxate, incluso en termos de ensino, que en determinados momentos puntuais, determinados concertos, poden cumprir unha función, como neste caso se pode cumprir unha función. Agora, hai uns responsables, hai uns responsables. Isto non cae do ceo. Entón, polo tanto, nós, a pesar disto, estamos dicindo que estamos dispostos a chegar a acordos. Simplemente votamos en falta, pois, bueno, pois unha certa vontade dialogante do goberno para tratar estes temas. Insisto, como se queres paralizalo e iniciar este proceso. Non vamos a paralizar nada porque como comprenderás, non ten... Ti mesmo sabes que isto non ten outra forma de xestión. Bueno, iso... Por tanto, independentemente de que gobernara o PP, el BNG ou el PSOE, por lo tanto, bueno, podemos discutir todo o que queiramos. Isto de estar sempre en tréguas é fenómeno. Se non nos gustan os concertados,
pero non vamos voluntariamente. Non nos gustan os concertados, pero voluntariamente vamos. E nós estamos de acordo cos concertados, e dicímolo claramente. Estamos de acordo, pois claro que estamos de acordo cos colexios concertados. Vos, se non estades, dicilo tamén. Como? Sí, estou che non praxelo ti, non empecé eu con ese tema. E claro, nós claro que estamos moi de acordo cos colexios concertados, pero queremos que fa unha función na ensinanza. Ora, vos se non estades de acordo tamén dicilo, iso de andar sempre entre aguas. Bueno, sí, pero a veces fan falta. Sí, pero no, mira, ou nos gusta ou non nos gusta, ou fan falta ou non, non sei. Estamos entrando noutro debate que non estamos indo desto, que non ten moito sentido, non? Pero foche tío que obriche, non? En todo caso. Por tanto, bueno... É unha cuestión de porque vexas, escapamos ao debate. Imos ou non imos, non sei a que te refires con iso. Pediríache un pouquiño de claridade, porque ao final... Imos, refiro-me a nós, non a vos. Cada quen, eu creo que cada quen... Imos, estou falando... Somos maiorciños, cada quen decide. Nos dicimos, nós somos firmes defensores do sistema de ensino público, universal e gratuito. E nós tamén. Acabo, de verdade. Entón, creo que, se nun determinado momento hai, como cando se fixeron determinados concertos, que hai unha necesidade obxectiva para abastecer un determinado lugar, como pasou cando se firmaron a maioría dos concertos, pois, lóxicamente, o sistema público non dá, pois, mentre se restitúe, habrá que botar man diso. Foi como funcionou, Agora, que se aproveite esa tesitura para que o Partido Popular este recortando en ensino público e financiando colexios do Opus Dei que separan aos nenos das nenas e que están introducindo un ideoloxismo ultraconservador na sociedade, pois mira, diso son responsables vos. Nós non. Nós creemos que o ensino público é o noso modelo no ensino público, na sanidade pública, en xeral, nos servizos públicos. A ver se practicamos. Coincidimos. Non hai máis que ver. Pasa que nós, además do ensino público, tamén estamos de acordo co concertado. Non é incompatible. Bueno, xa se está mirando na sanidade. En todo caso, nestas cuestións, é por ir a... Estábamos nos ranchos, Ao que vamos. Na auga. Hasta me perdín. En todo caso, é dicir, eu creo que o serio, por parte de calquera administración, é, como mínimo, cando son cuestións desta trascendencia, e non fixemos este debate, sentarnos, falar e chegar a acordos. O Partido Popular, pois, decidiu que non fose así. Entón, polo tanto, nós, como non hai esa posibilidade, pois, simplemente nos posicionamos en contra. Así de fácil. Moi ben, veña. Encontro abstención. Contra BNG, en contra, sí. Bueno, pois pasamos ao punto... Punto 6, aprobación, estrutura de costes, servizo de abastecemento de auga e saneamento. Estrutura de costes, que é unha cousa moi técnica. O tema técnica é engorroso, por iso se contratou a unha empresa para que o fixera. Isto ven a raíz do Real Decreto 55/2007 de 3 de febreiro, por que se desenvolve a Lei 2015 da desindexación da economía. Este Concello, como xa dixen, iniciou a elaboración da documentación preparatoria para a tramitación do expediente de contratación da xestión do Servicio Público do Ciclo Integral da Agua. Polo tanto, é preciso incluir no expediente de contratación un informe preceptivo do Comité Superior de Prezos e de Contratos do Estado, que deberá pronunciarse sobre a proposta da estrutura de costes elaborada previamente polo órgano de contratación, que neste caso é o Concello. E para tales efectos, o órgano de contratación deberá de solicitar a 5 operadores económicos do sector a remisión da súa estrutura de costes, elaborar unha proposta de estrutura de costes da actividade, someter a súa proposta a información pública durante 20 días e remitir a estrutura de custos ao Comité Superior de Prezos do Estado. Tendes aí un expediente que é bastante longo, no que tendes toda a información, e máis, houve dúas reunións co equipo, unha reunión e a comisión co equipo que elaborou, en xaneiro que elaborou isto, e creo que é unha cuestión moi técnica e está explicada dentro do que decir, na comisión e na reunión foi explicada dentro do que se pode explicar, que é unha cuestión moi técnica, xa digo. Por lo tanto,
nos confiamos neste equipo que fixo a proposta e, polo tanto, é o que teremos a aprobación desta estrutura de costes. Pois mira, aquí, xusto ao revés que na anterior, vamos a ver, aquí, lóxicamente, si se deu debate, lóxicamente, ademais, que queremos decir, que coincidimos no traballo serio, rigoroso e, ademais, eu atreveríame a dicir que incluso moi pedagóxico da persoa que realiza estas cuestións, sendo cuestións, é certo, que moi técnicas, pois esforzas en que os que non estamos familiarizados con estas cuestións pois se nos trasladen, e a verdade creo que fai un traballo no que ten a ver co técnico pois exemplar, a verdade. Paréceme que ademais se fai con rigor, con moita cintura, ademais, con capacidade de chegar a acordos e acepta moitísimas das suxestións. Eu, dende logo, como grupo, creo que así manifestamos, é unha persoa que nos sentimos cómodos traballando. Por lo tanto, vaya por diante pois esta cuestión. Lóxicamente, aquí entendemos que na estrutura de custes false de contratacións, lóxicamente, entronca en algún aspecto co debate anterior, o noso voto non pode ser favorable, pero simplemente por manter unha coherencia aquí astémonos, pero recoñecendo que sí houbo un traballo de debate, si houbo un traballo de pedagogía, de que todos puidesemos acceder a esa información, contrastala e opinar sobre a mesma. Por lo tanto, vai por diante o noso agradecemento ao señor Ferreira e a empresa Lagares, porque non todas as empresas deste Concello teno feito noutros casos onde non sempre foi así. Entón, pois mira, non sei, creo que igual que o criticamos cando non foi así, creo que de xustiza decilo hoxe. Vos votades en contra ou abstentos? Abstención. Moi ben, pois aprobamos o estudo de costes. A seguinte é unha moción do BNG contra a subida das peaxes na Penón. Tema, ademais, de candente actualidade. A cuestión ten que ver, pois que o Goberno do Estado, a través do Ministerio de Fomento, vende a aplicar unha subida nos peaxes para os próximos 3 anos do 3,1%, curiosamente o dobre do que se contempla no IPC. Entronca tamén, e fixadevos que ben nos ven con respecto que viñamos de falar, con esas privatizacións inexistentes ou, que se viñeron ou que se negan en algúns casos, aplicadas no ano 2003 polo goberno de Aznar. Unha ampliación dun contrato que estaba amortizado ata o ano 2048. O PP, un contrato que estaba rendido, volveu privatizar, ampliar o contrato dunha estrada que estaba amortizada, e, lóxicamente, pois somos os galegos que temos que pagar esa irresponsabilidade. Pero, por se isto fose pouco, vemos como as carencias nas autoestradas pois son absolutamente evidentes no que ten a ver coa iluminación, no que ten que ver co pavimentado ou co insulto directo que temos que padecer en que, incluso habendo colas nas cabinas, pois que a Audasa prefira ter centos de coches parados e que estén pagando antes de abrir para descongestionar. Nos parecenos que ese é o modelo de privatización salvaxe que se nos está aplicando e que é tremendamente lesivo para os intereses das veciñas e veciños do Soutomaior e, en xeral, de todo o país. Polo tanto, no BNG vimos reclamando dende hai tempo que se implemente a posibilidade de xestión pública, que traballemos para que teñamos unhas vías de comunicacións galegas, competencia do goberno galego. E resulta curiosísimo que por parte do goberno da Xunta e, dos seus altofalantes, constantemente dicen que é absolutamente imposible, que non é viable, que onde vamos a ver. Estamos de ver como nestes días, para radiais madrileñas, sí que se poden rescatar e sí que se poden comprar con cartos públicos ese tipo de infraestructuras. Cando se trata de autoestradas ruinosas que dan unhas perdas tremendas e que se construíron exclusivamente para que os de sempre realizasen o pelotazo urbanístico que tiñan pensado, agora, como se demostran ruinosas,
xestión do Partido Popular, pois agora a iso sí que hai que rescatalos. En cambio, unha vía de comunicación fundamental, a pesar, e isto creo que é importante, do nefasto trazado que hai e da falta de proxección dun sistema de comunicacións a nivel de país. O BNG, e lembremos aquelas loitas históricas que houbo cando foi o tema da autoestrada, estaba demandando precisamente isto, e outra vez o tempo, tristemente, ten que darnos a razón. Pero a cuestión é que aínda hai escasos meses o Parlamento de Galiza aprobou unha proposición de lei orgánica para transferir a AP9 que foi remitida ao Congreso dos Deputados. No exercicio de coherencia infinita do Partido Popular vota unha cousa aquí, outra en Madrid, e quedamos tan anchos. Polo tanto, nós creemos que as autoestradas cumpren un papel fundamental, non só no que ten que ver coa mobilidade, o feito de que teñamos arancéis, que teñamos que pagar para digamos, atravesar ou para desplazarnos a outro, influe en toda a economía do país, encarece de maneira vertiginosa todos os produtos que teñen que ser transportados e fai que a nosa economía sexa, en definitiva, menos competitiva que a de outros lugares. Polo tanto, nós entendemos que isto é algo fundamental, que apostemos, que o Ministerio de Fomento, que a Audasa, aposten por unhas autoestradas galegas e os servizos dos galegos. E dicimos isto porque o que vimos de ver é simplemente un insulto. O que vimos de ver da reducción desa peaxe en Rande para que despois se repercuta cada vez que queremos ir a outro sitio é que é unha tomadura de pelo. Que nos vendan esta cuestión como a panacea, cando calquera veciño de Soutomaior, primeiro, vai a ter que pagar ese mesmo prezo cada vez que vaya a calquera outro sitio e que, ademais, os produtos e a posibilidade, digamos, de desplazamento de mercadorías van a seguir condicionados con eses prezos, é que, de verdade, eu creo que o Partido Popular, unha vez máis, se demostra, pretende tomarnos o pelo porque en ningún momento cuestionan esas posibilidades nas autoestradas. O que están pensando é en a ver se rabuñamos 4 votos máis en Vigo, como todo. Como co trasvase, por certo papelón onte no Parlamento do PP. Como en tantas outras cuestións, no que están máis interesados en xestionar como poden rabuñar 4 votos en Vigo para ver se así consiguen non sei que tácticas, estrategias políticas que en resolver de verdade os problemas. Eu creo que se a única solución que dá o Partido Popular para a supresión desa peaxe é que paguemos noutros sitios, pois a verdade é que moi mal vamos. Polo tanto, con esta iniciativa, o noso grupo que quere manifestar o rexeitamento a esta subida da peaxe, instando a Xunta a que demande a supresión das peaxes da AP9, instar a que se cumpran os acordos no Parlamento galego, que é importante iso de cumprir acordos, porque senón despois parece que se non saen os colores, e trasladar este acordo aos grupos parlamentarios, o presidente da Xunta e o presidente do Goberno do Estado. Non, son dous puntos, están dentro a transferencia da P9 da Administración Galega, a supresión da peaxe da P9 de Vigo Grande, que lóxicamente mantense, porque lóxicamente o que está facendo é desviando o pago deses fondos, desa peaxe. Non hai supresión, cambian os pagos. Mira, vamos a ver, a nós tampouco nos gustan as peaxes, por suposto, a todos nos gustaría que todas as autoestradas foran gratuitas, pero eu creo que tamén non se poden esquecer algunhas cousas, porque o Partido Popular ten a culpa de casi todo, pero hai algunhas cousas que xa lle veñen recibidas. Esta suba, quer dicir, esta suba está claro que é consecuencia dun acordo, pero que non inventou, que foi asinado no goberno de Zapatero para financiar as obras de ampliación de Rande e do acceso a Santiago. Iso é unha decisión blindada, ademais, nun Real Decreto que na súa cláusula sexta autoriza un incremento extraordinario de tarifas nos percorridos con pago directo polos usuarios da AP9 en todos os seus tramos do 1% anual acumulativo durante 20 anos. Está nun Real Decreto, iso non... Por lo tanto, quer dizer,
non foi unha decisión nin de hoxe nin de onte, é unha decisión que non se lle pode, neste caso, outras sí, outras moitas sí, pero neste caso non se pode achacar nin ao goberno de Mariano Rajoy, nin por suposto da Xunta. Claro, as cousas, hombre, son como son. E a veces hai que recordar tamén certas cousas, non? Porque, claro, aquí acordámonos agora desto, pero non nos acordamos cando o convenio entre o goberno de Zapatero e o goberno da Xunta de Galicia naqueles anos durante o bipartito, que liberamos el puente de Rande. Claro, liberamos o puente de Rande pagándolle 15 millóns de euros á concesionaria. Daquela gobernaba o bipartito na Xunta. Foi un acordo entre o goberno de España e o goberno bipartito. O bipartito era só BNG. E foi un convenio de 15 millóns de euros. 7 puños a Xunta e 8 puños o Estado. Esos 7 que poñía a Xunta ahora xa nos ten que poñer porque o Estado ponos todos. Pero daquela, a Xunta autorizou, a Xunta do bipartito autorizou que se pagaran 7 millóns de todos os galegos e galegas para liberar Rande. E aí o máis, que agora, claro, que se impute o deso a outras é grave, é moi grave, e nós non estamos de acordo, claro, pero que daquela impútanse incluso aos que non tiñan nin carné de conducir, porque son 7 millóns de todos os galegos e todas as galegas, non os que circulan pola autopista solo, non, a todos, porque son 7 millóns dos presupostos, eran 7 millóns dos presupostos da Xunta de Galicia, e iso non era nin tomadura de pelo, nin era un insulto, eso lo firmou o bipartito con o goberno do Estado, e daquela estaba ben, ao mellor, non sei se estaba ben ou estaba mal, pero firmouse polo goberno bipartito do Bloque e do PSOE. Por lo tanto, bueno, se ahora é unha tomadura de pelo, daquela supoño que tamén sería. E se ahora é un insulto, pois supoño que daquela tamén sería. Xa digo, de todos os galegos, incluso dos que na vida miraron a autopista adiante, O sea, que a cousa que creo que ainda é máis insulto e máis tomadura de pelo. E naquele momento, pois, a autoestrada, tamén subiron os peaxes, cos que nós tampouco estamos de acordo que se suban. No ano 2009 subiu un 4,5%, no 2008 un 2,23%, no 7 un 3%. O sea, entre o 2005 e o 2009, que quen gobernaba aquí en Galicia, subiron un 14%. E aquí a este pleno non veu ningunha moción. Vos non estaba desde aquela, pero aquí non veu ningunha moción neste sentido, verdad? É claro, a veces hai que facer memoria, máis memoria, o Partido Popular sempre estuvo a favor da transferencia da autoestrada a Galicia e segue estando. O problema é que se facemos memoria, o BNG no ano 2007 o goberno bipartito votou contra unha proposición non de lei presentada polo Partido Popular no Parlamento Galego na que se pedía a transferencia xa daquela, para Galicia. Sí. E daquela, o Bloque e o PSOE votaron en contra no Parlamento de Galicia. Por iso que moitas veces no Parlamento votanse cousas, claro que sí, no Parlamento a veces se votan cousas e despois noutros sitios pensamos outras, verdad? Pero, claro, non está mal a veces facer memoria, porque cando gobernamos, ás veces, pois, non é o mismo que estar na oposición, e a veces é complicado, non, tomar certas decisións e a veces é complicado pois ter certo criterio. Pero iso é certo porque claro, aquí perdemos moitas veces non perdemos a memoria, pero olvidámonos das cousas que parece que o do puente de Rande foi gratuito, era gratuito, claro, foi gratuito, efectivamente. 15 millóns, 8 o Estado, 7 a Xunta. Claro, e a Xunta de todos os gallegos, non era só dos que usaban a autovía, non? E daquela gobernaba quen gobernaba a Xunta de Galicia e non era precisamente Feijóo. E, polo tanto, todos temos que rascar e todos temos que, non digo que este ben ni o de antes ni o de ahora, pero quero dicir que, a veces non está mal recordar as cousas. E xa digo, o bipartito votou contra unha proposición non de lei que presentou precisamente o Partido Popular para a transferencia da autopista a Galicia, que non quer dicir que a transferencia que sea gestionada pola Xunta vaya a ser gratuita, senón que vai ser poida ser gestionada. Pero ese era o matiz. No, o matiz non é o matiz, é que a autopista unha cousa é a xestión e outra cousa é que a autopista, por suposto que terá que ser como mentoros ao rescate, pois terá que ser como ten que ser. É que eu, de verdade, eu no PP, de verdade, eu creo que nos argumentarios, cando os preparades, e para defendelos,
hai que ter un rostro moito máis duro que o formigón armado que lle están poñendo a Ponte de Rande. Pero moito máis, É dicir, que teñamos o rostro de decirlle aos veciños de Soutomaior que aquí, que se pagaron no ano 2005 7 millóns, cando foi todo despois do ano 2003. Que pasou no ano 2003? Que disolvidámonos. A historia empezou co bipartito. Bueno, por o PP empeza e acaba co bipartito. Porque eu non sei, 3 anos e medio que durou ese goberno, acabo, de verdade, que non te interrumpín, 30 que houbo despois, ou 30 anos de historia de democracia, pero aquí, a culpa de Berto. Pero, compañeiros, aquí no ano 2003 acabábase a concesión. Acabábase a concesión. Aquí se o Partido Popular non renova a concesión ata o ano 2048, acábanse todos os problemas. E aínda, despois de renovarlle a concesión a Audasa, que estaba amortizada, que se acababa o contrato, que non tiñamos que pagar ni un céntimo máis, e vai o PP e a renova ata 2048, e resulta que agora vimos aquí a dicir que o problema é no 2005, e cando se firmaron 7.000, e cando... Pero vamos a ver... Pero se aquí hai un único responsable de que unha autovía que estaba amortizada teñamos que seguir pagando por ela, Hai un único responsable, que é o Partido Popular, que foi quen renovou esa concesión. E despois, claro, é que, lóxicamente, 2 anos despois de renovar esa concesión, pois claro que tivemos que ser os galegos os que por un contrato firmado polo PP, tivemos que ser os galegos os que pagasen unha injusticia evidente como era que tiñan os vecinos do Morrazo, que non tiñan outras alternativas, por certo. Con 7.000 millóns que obrigou o Partido Popular a pagar. Se non se renovase iso, xa estaba. E aquí vimos aquí a contar que a historia empezou no ano 2005 con 7 millóns de euros. 7 millóns de euros. Vamos a ver, por certo, e por falar, digamos, dunhas cuestións para poñer en correlación, nun momento no que os investimentos do Estado eran de case 14.000 millóns de euros. Ese goberno que ti dis tan denostado, sabes canto traía para aquí? Para Galiza. 14.000 millóns. Sabes canto traedes vos? A metade. A metade. No, mira, pero están aí os números, Están aí. O sea, é tan fácil como consultar a hemeroteca. Entón, claro, uns tan malos, outros tan bons, pero que de verdade é que me resulta que sexamos capaces de decirlle aos nosos veciños que isto empezou no ano 2005 e que lle ocultemos que foi no ano 2003 cando se acababa o contrato con Audasa e que foi o Partido Popular o que lle renovou un contrato que se José María Aznar non chega a renovar ese contrato, hoxe non habería peaxes. Non habería peaxes. É que foi o PP. É que agora a ti te chame a atención 7 millóns de euros por liberar ese trazado de Rande. É que non te chame a atención o espolio que foi para os intereses deste país que José María Aznar renovase ata 2048. Ata 2048. É que de verdade, é que... Eu creo que hai argumentarios que non se poden defender así. Asegúrocho. Sí, pero é mentira entón que é de mentira que 2003 o... É mentira que o pagar 7 millóns. Claro, e cal é a responsabilidade? Onde está a responsabilidade? Home, foi quen privatizou, Quen meteu... Pero, a ver, eu pediría un pouquiño, de verdade, un pouquiño, a ver, de altura no debate. Sempre la culpa de PP. No, a ver, estamos debatendo, creo que para debater é importante poñer argumentos. Non poñerse, la culpa é sempre del PP, no, estamos dando argumentos. O argumento fundamental é que no ano 2003 o PP se lle acababa o contrato a Audasa. É mentira, é certo, creo que é unha verdade obxectiva e contrastable, verdad? Se no ano 2003, gobernando o Partido Popular, José María Aznar non lle renova a concesión ata o ano 2048 o PP, todo iso que tens no argumental, todo iso que che contaron é papel mollado. É papel mollado. O que pasa que, claro, nos fixamos nunha cuestión, o decimos así, e obviamos o pequeno detalle de que, claro, de que a concesión se acababa. É un pequeno detalle, sen maior importancia. Entón, polo tanto, bueno, cuestión de transferencias, vamos a ver.
hai unha cuestión, eu digo sin ningún tipo de reparo, eu seguramente na cuestión de na votación de 2007 con respecto á transferencia, hoxe non tería ese mesmo posicionamento, cando menos non tal que se dixo. E creo que nin sequera foi o máis adecuado. Agora, non ten nada que ver co que se pide hoxe, non ten nada que ver. En ningún momento, e a Marte o razoamento que había do BNG, por parte, como sodes tan predecibles, incluso me molestei en velo. Os argumentos que se daban, de nada, é un cumplido como outro calquera. Nesta cuestión, o que se pedía e no que se incidía era que despois a transferencia tivese repercusión na economía e coa posibilidade de rebaixar os peaxes, que era o que non se contemplaba. E por iso foi o voto en contra. O que pasa é que, claro, se nos quedamos coa letra grande e damos o titular, pásanos igual que coa privatización de José María Aznar, que nos esquecemos de que había unha autopista amortizada que podía ser gratuita para todos os galegos, pero que por culpa do Partido Popular temos que estar pagando ata o ano 2048. Esta é a hemeroteca. Quen queira consultalo, aí o ten. Entón, todo demais, de verdade, papel mollado. Pero por acabar e por dicir algunhas cuestións, sabes o que dicía Ana Pastor nese mesmo ano 2011, a vosa compañeira de partido? Boa persoa. Sabedes o que decía? Non o cuestiono, se o nivel humano, a ver, eu, incluso a vos, longa vida a todos, non pensedes. Eu no humano, eu no humano, só faltaría cuestionar aquí a ninguén no humano. Eu aquí veño a debater de políticas, cuestións humanas non lle corresponden a isto. A cuestión é que a Ana Pastor, sabedes o que dicía naquele entón, no 2011? Que aquello era unha, literalmente, indecencia. Aquilo de subir as peaxes, 1%, dicía Ana Pastor, que era unha indecencia. Claro. Despois de ser o propio PP quen privatizou. Viña a dicir que era unha indecencia, pero é que agora nin cortos nin perezosos aplican esa mesma suba, incluso máis, porque neste caso dobla o IPC, daquela era correlativa. Entón, a ver, a que estamos a falar? De que estamos a falar? É dicir, que hai que ser un pouco serios. É dicir, aquí empeza a historia onde nos decimos, empeza a historia no bipartito e acaba a historia no bipartito. Porque aquí a cuestión é que hai que recordar as cousas simplemente. Se as recordamos Se está recordando, eu recordo. É que a historia para todos. Que sí, que recordamos absolutamente todo. O que pasa é que claro, que moitas veces se nos esquecemos de onde empezan as cuestións, pois é moi fácil despois xerar esa cerimonia da confusión. Pero non, está moi claro, se non fora polo Partido Popular, esta autoestrada hoxe sería pública. Mira, si é un dato objetivo. Non se trata de ti mesmo dixeche ou creen entender. Claro, para que votaron o que votaron. Iso está claro, é dicir, pois votaron, punto, xa está, non pasa nada. Non pasa nada, e en cada momento, pois a política ten esas cousas. Pero para todos, non só para uns, para todos. Totalmente de acordo. Bueno, nós vamos a votar a favor desto. Carai, que alegría. Que sí. Porque a nós xa dixen, como empecé, que a nós tampouco nos gustan que nos suban os peaxes. E, polo tanto, pois... En todo caso, non se... Me olvidaba de dicilo, Non, que é importante, ademais. É unha... Xa sabíamos da comisión. Somos predecibles, non? Sí, pola comisión sabíamolo. De feito, chama a atención, non? Que neste voto, bueno, pois animarvos a que expliquedes esa cuestión, as cousas de onde empezan, onde acaban as cousas, non? E cando estamos pagando as peaxes, pois está ben que se saiba que foi no ano 2003. Bueno, pasamos a unanimidade. Pois parece que pasamos aquí a moción de BNG sobre a retirada do anteproxecto de modificación da Lei Galega de Saúde do ano 2008. Ben. Pois outra vez un tema no que tristemente está de actualidade. A nosa moción afecta, bueno, pois a modificación da Lei Galega de Saúde. Entón, o que se iniciou no pasado mes de agosto é unha modificación da reforma, o proceso de reforma da Lei Galega de Saúde do ano 2008. Entendemos, do BNG se o manifestamos, que esta lei pois vai supoñer
unha precarización do sistema público de saúde, unha maior precarización do sistema público de saúde. Temos unha precarización a vida conta de cal é a situación que creo que todos estamos vivindo e todos estamos mirando, ou cando menos a maioría da veciñanza así percibe. Estas modificacións afectan a determinados aspectos da Lei de Saúde, pero afectan, digamos, a cuestións que son sustanciais e que van a afectar a moitos ámbitos da atención sanitaria que vamos recibir, pero nomeadamente dous. O primeiro, hai unhas cuestións que están digamos, no corpo da moción e que podes consultar, que teñen que ver, digamos, con cuestións internas para o persoal médico, que sin ser menores, pero eu creo que están aquí. Pero digamos que no que afecta aos nosos veciños e veciños, no que afecta aos pacientes, en xeral, hai dúas cuestións que son sustanciais. A primeira é a reducción, a desaparición de áreas sanitarias e incorporación de distritos. Isto é algo fundamental. Por que é fundamental? Porque, lóxicamente, as ratios de persoal establecense por área sanitaria. Entón, polo tanto, podíase dar un paso a unha mobilidade de persoal e que, en función dos distritos que se creen, pois que a atención se vexa empeorada. Isto entendemos que nos afectaría directamente a nós. Pero tamén hai outra cuestión que incide ou que non actúa en algo que é unha demanda histórica e propia do persoal sanitario, como é a xestión da atención primaria. Diso, desafortunadamente, aquí en Soutomaior, pois sabemos moitísimo, sabemos o que é ter unha atención primaria absolutamente colapsada. E fixadevos porque na propia iniciativa que se fai a través de datos xerais se falan de atencións de 40-50 pacientes por día. Os nosos médicos en Soutomaior, por eles, están atendendo a 60-70 pacientes en moitos días. É dicir, hai un colapso absolutamente brutal que afecta a atención primaria. Esta lei, lonxe de incidir nesa realidade, pois, digamos que vai no sentido oposto. Polo tanto, nós o que solicitamos e o que pedimos é que se insta a Xunta de Galicia que se retire este anteproxecto de lei. Solicitamos que se restitúan as xerencias de atención primaria, ademais porque é unha demanda dos propios profesionais, e que o consenso de todas as forzas políticas, sindicais, sociais, se desenvolva a lei, unha nova lei de saúde para o ano, do ano 2008, que se desenvolva un novo texto, porque a vida conta da situación que insistimos en Soutomaior estamos vivindo de primeira man, pois creemos que é máis que xusto. Todas as modificacións e as actualizacións das leis ao longo do tempo son necesarias. A calidade asistencial da sanidade pública galega avanzou nestes últimos 10 anos, polo que é necesaria unha actualización para garantir e ampliar a utilización dos recursos e poder conseguir unha atención máis eficiente para os pacientes, que é o que nos importa. A nos atender, no que din na reforma desta lei, non se altera a asignación do médico nin de hospital aos pacientes, nin moito menos a súa calidade asistencial. A adaptación da nova organización territorial redundará nun beneficio generalizado para o paciente, xa que permitirá ampliar a oferta de recursos nos hospitais comarcais. Por outra banda, tampouco se altera en ningún caso o actual sistema de contratación temporal, xa que os profesionais poderán anotarse nas listas dunha destas 7 áreas, que é o que contempla ahora a reforma, e elexir a súa preferencia por un distrito concreto, cousa que xa ven ocurrindo no Barbanza, en Cee ou en Verín. Inda que, como dixen ao principio, todas estas modificacións, as modificacións que se fan nas leis, despois dun tempo son necesarias e son positivas, dende o Grupo Municipal do PP de Soutomaior vamos a apoiar a moción do BNG, posto que a nosa atención primaria, como ti ben dixeches, necesitamos de medios e recursos que estén ben xestionados para poder dar solución, unha rápida solución aos problemas que nos veñen acontecendo da cotío. E tamén polo que decides no punto 3, creemos que se necesita do máximo consenso
para a aprobación das leis por todos os grupos políticos. Entón, neste senso, vamos a apoiar esta moción. Sí, ben, lóxicamente alegrámonos de conseguir un novo acordo. Agardamos que esta vez, se cumplades coas vosas obrigas, enviedes os acordos tal cal se contempla na moción, non fagades como as outras veces. Simplemente dicir unha cuestión, eu que se empece unha introducción a un argumento dicindo que a calidade asistencial avanzou, entendín avanzou, dixeches, nos últimos anos, é que, bueno, simplemente concebible. É dicir, calquera persoa... Claro, é que eu veño aquí a dar a opinión e a do grupo que represento. É dicir, son o portavoz, lóxicamente represento a unha serie de veciños, represento un grupo político que nos trasladan que a calidade da sanidade nos tempos pública galega. Perdón, a calidade da sanidade, xame que diga as cousas como considere, é absolutamente nefasta, catastrófica. É dicir, os retrocesos que está vendo parecenos que son unha catástrofe e creo que están percibindo todos os nosos veciños e veciñas. Entón, bueno, que se empece unha introducción, digamos, argumentando que a calidade da sanidade pública galega avanzou, pois vaya, é que nos parece demoledor. Demoledor e moi dificilmente explicable ás nosas veciñas e veciños. En todo caso, queremos sinalar que é unha lástima, a verdade, que o Partido Popular, partido no que vos militades e partido que vos pedides ao grupo, que non teña a decencia, porque estamos falando das persoas, de que cando se levan este tipo de iniciativas ao Parlamento demandando máis médicos para Soutomaior, votar a favor. A nos parece ser directamente unha indecencia. Van 3 veces este ano que o Partido Popular insiste en continuar coa situación, en perpetuar unha situación insostible, vergoñenta, que estamos padecendo no noso concello. Entón, nos, lóxicamente, creemos que non podemos aforrar ningún tipo de esforzos para defender a sanidade pública do noso concello, a sanidade pública en xeral, e creemos que este texto incide pois no que a política do Partido Popular dos servizos públicos. Unha política de recorte permanente dunha xestión que chegará o momento que nos pase pois como no debate que tiñamos antes, verdade? É que se diga, claro, é que non hai outra opción, non hai outra opción que ir á privada. Claro, cando temos desmantelado o servizo público absolutamente, non queda outra opción que entrar pola privada. É unha estrategia moi bella. É dicir, esa de Margaret Thatcher, cando se cargou todos os servizos públicos no Reino Unido. É dicir, é o de sempre, é como funciona o neoliberalismo. Desmantelamos, recortamos, creamos unha especie de esclerose nos servizos públicos e despois, cando os servizos públicos non dan abasto, dicimos, no, bueno, agora é que non hai outra opción. Bueno, pois nós creemos que esa non debe ser a actitude. E, polo tanto, creemos que esta lei ten todas estas carencias. Cargas o control e información, é dicir, unha lei, ademais de todo iso, que atenta directamente contra que o control e a transparencia na xestión da sanidade. Lóxicamente, quen quere relegar este control, pois por algo será. Despois, xa remato cunha cuestión. Vamos a ver, cando se nos fala nese argumentario de que a calidade asistencial está garantida, é que de verdade é unha cuestión matemática, se queres, obxectiva. É dicir, vamos a ver, se hai unha concentración nunha área que, polo tanto, atende a un maior número de pacientes. Eses pacientes, coa distribución das áreas, se van a atender con menos xente, coa mesma xente, é que non hai máis. Máis pacientes, menos xente, pero na calidade asistencial. Pero aquí en Pequín. Entón, bueno, é dicir, é unha cuestión de tirar, bueno, pues de cuestións que a pouco que se rabuñen, a ver, descúbrense absolutamente ineficaces. Entón, bueno, creemos que
Que a sanidade, insistimos, non podemos aforrar esforzos, dende logo, nós no BNG, igual que defendemos o ensino público, defendemos a sanidade pública, e por nós non vai quedar, non imos aforrar esforzos na defensa do dereito á saúde das nosas veciñas e veciños. Simplemente que non estamos no Parlamento, estamos no Concello de Soutomaior e nos apoiamos esta moción porque o primeiro para nós son os veciños de Soutomaior. Entonces, por eso vamos a apoiar. Desa batalla que demos, non sei se vos lembrades daquilo de Monte Carrasco. No, sí, é que me alegra. É o que sei que se vai a facer. É que sei o que sei eu, sí, porque ao sei. final aquí todos... Sei, pero ao final, quen lo hace... A min alegra, claro, que fixo con Queiro, pero alégrame moito que saques ese tema, porque a verdade é que resulta que cando defendíamos aquilo da sanidade pública e que estábamos en contra do modelo de Monte Carrasco, que aquilo, que los del bloque, que alarmistas, que tal, agora que por fin parece que se avance por aí, é a ver, porque a mínima, cando está polo medio, a mínima que poden plantanche privatizacións polo medio. Vai poñer un privado ao lado. Non, ao lado non. O problema é que non fan ao lado, fano dentro. Fano dentro. Empezan a privatizar servicios e non queda un. Vamos a ter un pouco de fe. Unha cuestión, só simplemente para decirlle, bueno, fe cada quen que teña a súa e a que considere. En todo caso, unha cuestión é estamos no Concello de Soutomaior, certo, pero algúns, ademais de dar a batalla aquí, tamén a damos no Parlamento. É unha lástima que o voso grupo se negue e impida que esa batalla se dea no Parlamento. Pasamos, vamos a ver, o punto 9 dar conta da prórroga do Orçamento Xeral para o ano 2007, se prorrogou o Orçamento do ano 17, mentre estamos elaborando o 18, esperamos neste próximo mes poder traer a súa aprobación e a dar conta da prórroga do Orçamento. Pois unha cuestión a dar conta, non sei se é o máis normal do mundo, verdad? Que un goberno con maioría absoluta, ou con minoría, un goberno con maioría absoluta que simplemente, podendo ter os orzamentos aprobados sen ningún tipo de reparo, pois que sistemáticamente, pois nos acorda aprobar os orzamentos o ano pasado en maio, outro ano cando nos acorda, cando nos considere, bueno, pois eu creo que dá boa mostra do xeito de facer. Informes? Solamente non tes máis. Sí, informes. Xa os tendes, supoño que agora van telemáticamente, non? Vale. Ben. Sí, que irades, Primeira cuestión. Hai os temas só. A primeira cuestión é no orzamento deste ano había unha partida de 35.000 euros para a área da praia. Parece que esa área finalmente non se votou. A pesar de que se nun pleno que preguntamos, exixo que sí, que se ia votar e que esa partida se empregaría exclusivamente para iso. Entón, entendemos que, como era algo con necesidade para os veciños, que agora mesmo non tería ningún sentido, pois que esa partida pois que teña algún tipo de repercusión no noso sector marisqueiro, que teña alguna repercusión para iso. Explico, está adxudicada pendiente da autorización de costas, É dicir, que non se pode utilizar para outra cousa porque está adjudicada a estación. Pasa que estamos pendientes, condicionada á autorización de costas, que nos ten que autorizar hai que facer unhas analíticas e iso é, quer dizer, non se pode destinar a outra cousa porque xa digo, está... Claro que a cuestión é que, a ver, o orzamento era de maio do ano 2017 e eu dou por suposto que esa partida era para botar a area no verán do 2017. Non sei cal foi o trámite que fixo o Concello para que no 2017 non se vota a area e agora en todo caso que se vai a votar para o verán 2018.
Pois, queremos un trámite queremos un trámite dun ano e medio para botar a area na praia. Bueno, pois outro, sen dúbida, outro exemplo da boa xestión do goberno. Ben, temos queixas, ademais estánse facendo públicas, de deficiencias nun colector de lixo no final da rúa de Valmonte. É un colector de lixo que está provocando incluso algúns enfrentamentos entre os veciños e que, lóxicamente, non é unha cuestión puntual. Un día é un colector que non é dabondo para toda a carga de lixo que ali se pon. Hai outras cuestións, eu descoñezo se nese caso ten que ver coa frecuencia de recollida ou que simplemente o colector non dá para máis, pero creemos que ese punto de recollida ten que ter algunha solución. É dicir, o que non podemos é levar anos, con queixas veciñais que derivan, en algúns casos, en enfrontamentos entre veciños, sen ningún tipo de solución. Creo que non é a primeira vez que se trata o tema, creo que, bueno, que é un tema público, ademais, e creo que se debería buscar algunha solución de maneira urxente por parte deste goberno. Para que somente ali outro contenedor, porque ali é recollida traseira e as traseiras, os contenedores son máis pequenos. Entonces a única solución é poñer outro contenedor. Está falado con eles, estuve con un veciño dali esta semana, se falou coa empresa. Non obstante, o encargado da empresa, o capataz, ven o lunes de vacacións. Eu falei con o que deixaron no seu sitio e está chamado, non sei se neste momento se debía estar. Non, hoxe mañá non estaba. Hoxe mañá non estaba, a tarde tampouco estaba, a tarde non estaba. Pero quedaron de poñer, está en vía de solución. Non sei se estaba postoso ou non, Está che dicindo que non, o sea que non está. A 30 metros hai outros contenedores máis grandes, a xente, pois tamén a veces... Onte había incluso uns cartóns de unhas neveras, non sei que, postos ali. Non me parece o sitio máis adecuado para poñer ese tipo de basura, pero sí que está falado coa empresa. Falei con Vidal, con... Lóxicamente, máis alá das cuestións que poida facer a xente, é dicir, eu creo que unha administración pública debe incidir sobre os problemas, é dicir, non negalos, é dicir, a xente pode facer unha cuestión ou outra, bueno, sí, claro, iso pode pasar, lóxicamente eu creo que o que se espera dun goberno é que se lle poñan solucións aos problemas reais, non que se busquen explicacións aos problemas reais, que tamén, pero creo que primeiro é buscar solucións. Solucións é poñer outro contenedor, porque non hai outra cosa. Mas que haxe, nós aí non imos entrar e veremos que resultado dá. Estamos outra vez cun só policía local? Sí. Outra vez cun só policía local. Eu creo que nos últimos anos botamos moito máis tempo cun só policía local que con máis na plantilla. Había que botar contas, pero bueno. Este ano van sacar as dúas plazas pendentes que hai. Xa podemos. Iso levo escoitando, non podes. Non sei tanto. Oxalá, oxalá sexa así, simplemente os veciños deben saber, Sotomayor, 7.200 habitantes, un policía local. Neste momento, sí. Sí, neste momento se que nos botamos para atrás, O sea, a xestión que está vendo tamén da policía local aquí, coas necesidades que hai, ademais, bueno, xa para quitarnos o sombreiro. Seguinte pregunta. Despois dos incendios que se produciron, tivemos xuntanzas deste grupo, houve vontades de chegar a acordo, propuxeronse iniciativas, simplemente o grupo do PP tratando de primeiro, bueno, pues non sei moi ben, se ter unha atitude que o noso xuizo resultou enganosa, mais que tempo despois vemos que non se tomou ni unha soa medida das que se falaron en moitas das charlas. É dicir, que mesmo a única medida, unha das medidas que se propuña, como é do mulcha, o acolchamento do monte, é que foi, digamos, case un acto, foise votar iso despois de que viñese aquel ballón Ana, non? Chamabanlle a aquel, votouse o día seguinte, ou 2 días despois, cando tiñamos xa todo iso. Entón, eu, a pregunta que me fago é, por parte deste goberno, tomouse algunhas das medidas que ademais se considera que se trataron en varias charlas, varias iniciativas que houve no Concello para solucionar esos problemas?
Vamos a ver, o tema da palla, que o que dicías ti, do que falabas, non? Iso xa o dixemos outra vez. Era unha cuestión que estaba era o distrito forestal o que o iba a facer e estaban facendo unha evaluación técnica. E fixéronlo donde técnicamente pensaron que había que facelo. Eu, desde logo, non lle vou dicir onde teñen que poñer ou deixar porque aí estaban os técnicos do centro de Guizá, me parece que era, non? Que foron os que levaron todo o tema. Eu, desde logo, en cuestións técnicas, sí que, sobre todo deso, sí que non me vou a poñer. En cuestións de que se falara naquela reunión, de que se había pistas atascadas, mandáronselle os medios para que se foran resolvendo. E a verdade é que bueno, de momento non hai máis cousas. Non, pero temos unha carta remitida por o presidente bueno, que aí, e algunha das cousas que veñen, ahora mesmo non cho podo decir, pero non teño a carta aquí. Algunha das cousas que ali teñían, pois algunha delas sí que están feitas, pero ahora mesmo non cho podo decir caso, por suposto. Home, sí, sin dúda, se computa como feita o que 3 meses despois de que veña un ballón de auga que arrastre todo a cienzo ao mar, botamos o día seguinte o acochamento, bueno, decir, non sei os criterios técnicos, vaya, pero creo que dunha organización seria, responsable, que as cousas se fagan cando son necesarias. Non despois, non vai a ser que agora nos berren e que ir rápido a votar. Non, a ver, eu creo que a máis que un tema como que nem me preguntaron. Bueno, en todo caso, creo que non se trata de preguntar, creo que hai que ter unha actitude en un tema como este moito máis proactiva. Creo que temos que estar en riba, que temos que axudar os vecinos cando son cuestións deste tipo, que é algo moi importante, e ademais é algo que a priori teño que manifestar a tremenda decepción que supón, bueno, pois cando tratas de ter unha actitude constructiva, de chegar a acordos con este goberno, a resposta sempre é a mesma, acabades co portazo. Entón, bueno, pois decepcionante, mas eu creo que se de algo temos satisfechos que nós creemos que fixemos o que debíamos, creemos que debemos actuar así porque hai cuestións que deben estar por riba de absolutamente todo e sentimos que non haxe esa reciprocidade. Seguinte pregunta ten que ver cunha arqueta que hai na reta nacional 550 no cruce onde pasa o Camiño de Santiago, e os veciños están denunciando verquidos nesa arqueta. Entón, bueno, pois supoño que haberá que prestar atención. Que se fan aí vertidos? Sí. Hai unha denuncia dos veciños, sí. Pero que se fan aí vertidos ou que verte a arqueta non... Eu entendo que verte a arqueta. Tractores, que se fan ali vertidos. Claro, que se verte na arqueta. Non é a primeira vez que pasa... Nadie colleu a matrícula do trator, dos que... Digo, si hai... No, quero dicir, si, hombre... A nos trasládanos a queixos de xa, bueno, pero si podemos saber máis, mellor, non? É dicir que, hombre, o mellor, hai a veces xente que nos dice, rompeu unha farola e damos a matrícula do coche. Quero dicir que, bueno, por iso preguntaba, non por outra cousa. Ben, deixamos aquí porque está xa noutro. No pleno pasado e no anterior preguntamos por que o que pasaba coa empresa Laia. Dixos que nos ia dar algunha resposta. Volvemos a preguntar. Según, sí, a empresa Laia, os que explicou ti, como queiras. Eu falei con Ramón esta mañá, díxome que todas as alegacións se contestaran sempre cando pasaran por registro de entrada ben do Concello ou ben do oral. Eles as contestaron e as remitiron ao oral. Se algunha non está respostada, hai que comprobalo. Entón, imos ter un problema. Entón, imos ter un problema serio, porque, lóxicamente, o que se nos dixo por parte da persoa que estaba no propio posto de multiusos é que transmitiríamos por correo electrónico todas as alegacións que quixéramos e que elas me darían a resposta por registro e que se tramitarían. Co cal, espero que isto se faga de unha maneira máis seria e que non se pasen eses recibos habendo alegacións. Espero. Porque teño algunhas alegacións no propio correo electrónico seguindo o trámite que se nos indicou. E, ademais, creo que hai algún correo electrónico de resposta deles. Entón, bueno, por favor, poñede en coñecemento. Pero o mellor é que nos traigas o que teñas, porque senón... A ver, eu, lóxicamente, hai algunhas persoas que viñeron falar comigo que non queren que digamos que saiba que sí, pero pode ter algunha copia dun correo electrónico dun familiar meu que non creo que teña reparo en que vos lo faga. No, pero se te la diríamos yo, pero es que él me dixo que non.
Tiña un teu. No, sí, un con varias, claro. Entonces, ese meu, que pasa? Non se responde. Sí, no. estaba registrado de entrada. Pero hai que ter... Había O sea, bueno, hai que aclararlo, eso. Vamos a ver, primeiro. Primeiro, eu Claro. creo que a iso me refiro cando hai empresas. Foi contratado polo Cando hai cuestións, bueno, foi contratado polo bueno, Concello, foi contratado polo Oral. en todo caso, se non está contento Sí, co Oral, sí, o Concello sí. que pode facer No, é darse de baixa do Oral e É que recaudar de Oral é maneira propia, así de reputación, fácil, é que todos, que non- pero non vaya a parecer que fomos nós os que contratamos a pero empresa. que eu non teño ninguna cuestión, quero decir que simplemente denunciamos no seu momento que se estaban facendo as cousas mal con esa empresa, dame igual que na contrate. Se o Oral é un organismo que ten un convenio co Concello para un organismo recaudatorio, se o Concello non está satisfeito, pois que renuncie ese No, si contrato estamos que moi ten. satisfeitos, Eu tamén o que estaría, porque creo que ademais é eficiente. En todo Por caso, eso, ok, vamos. Vedes como nunca Pode haber fallos. hai xestións directas que non están tan mal. En todo caso, a cuestión é que non pode ser que haya, digamos, anomalías polos nos criterios que aparte falei coa secretaria no seu momento, por exemplo, para considerar baixos nos cambios de tarifa, que se nos diga ali as persoas que lle enviamos os correos electrónicos de dúas propiedades, 3, se non me engano, e que esas propiedades non se den en resposta. O sea, teñen ali o correo e nin contestar. Cando se sigue exactamente o trámite que se di ali. E cando estamos cuestionando, en algúns momentos, por exemplo, que criterio se sigue para que un baixo si pague recibo ou non. Cando un baixo ten carácter comercial e cando non, porque estaban aplicando a garaxes o criterio de baixo comercial. Entón, claro, é que eu, se iso é así, é que creo que produce unha indefensión de libro, nos veciños. De todas Entón, formas, bueno, eu creo que como mínimo As alegacións e todo, quer decir, sempre se poden presentar ainda que sea... Sí, sí, probablemente hubo, digo, un malentendido, porque todo ten que ir con No, el texto de sair, de entrada ou de sair. Elas mesmas. Non se pode facer. as alegacións que estaban facendo ali era a propia persoa a que atendía quen tramitaba directamente as alegacións. As enviaba ela vía correo electrónico e chegaban as respostas a casa. O procedimento era o seguinte: enviabas a tramitación, a empresa enviábase un recibir conforme estaba registrado e a partir diso agardabas a resposta. Ese era o procedimento que seguían eles ali e que, polo tanto, se nos diga que sigamos nós. E, polo tanto, foi o procedimento que seguimos, escrupulosamente. Bueno, Claro, é dicir, ahora que pasa? O problema, eu creo que foi outro, teño para min que foi outro, non vou entrar en cal, pero que a cuestión é que, a ver, que o que sí que me parece tremendo que haxa veciños que están en absoluta indefensión nese sentido. E me parecería gravísimo que, habendo unha reclamación que non foi atendida, que se lle pasen Pero esos de recibos. todas maneiras, a xente que presentou a reclamación non pode ter ningún problema entre elas aquí. Se realmente presentou... Eu teño, pero eu podo traer algunha, é dicir, eu simplemente... Aquí o Oral, non aquí. Oral, Sí, pero se eu non digo, que se é dicir, lle pasan a Laia. se eu non digo, que non. É dicir, a cuestión é averiguar que É o pasou que con esas pasa, alegacións, nada máis. a cuestión disto, ocasións prefiren que se outras persoas que lle tramitan as cousas legitimamente ou non, punto. É dicir, en todo caso, eu algunhas claro que traerei e mandarei xa por correo electrónico esa alegación que se presentou, si que de verse. Que non teñen que Agora, aquí, poden mandarse ao Oral. Bueno, pero se porque- queren traelas Xa, aquí, xa. eu non teño ningún problema en falar con Ramón do que pasou con eso. en todo caso, creo que a ver. E decirlle ademais que me fagan a resposta por escrito e así o Sí. mellor, non? Ben, tamén temos unha queixa recorrente, xa trouxemos aquí hai tempo, do Estado, no que se atopa unha parcela na Baixada do Peirao, perto da Galescola, onde hai un socavón de 2 metros, 3 metros de alto, cheo de silveiras, cheo de maleza, con ratas incluso. Estánse queixando veciños que viven ali enfrente, e que, bueno, que din que non é, primeiro, que incumpre todo o incumprido, o sea, que se vai, entón, bueno, que por parte do Concello que, cando menos efectos de salubridade, que se tome algún tipo de medida. Nos vamos a ir, pero, bueno, sí que hai un perigo, hai un risco evidente, sobre todo hai cuestións de salubridade que deberían, que nos trasladan, o sea, nunca perciben como tal, pero, bueno, vindo por ali sí que así se percibe. Entonces, a cuestión é, vais a tomar algún tipo de iniciativa? Ali precisamente xa se fixo a través da empresa de ratización, fixo unha intervención importante naquela zona, porque efectivamente ese problema chegounos.
Que dicir, eso xa se fixo na parcela e, bueno, nas alcantarillas, en toda aquela zona, que algúns xa os achacaban incluso ao composteiro, vaya por Dios, pero somos así, non? E fixose unha actuación ali xa, bueno, pois xa eu creo que foi no Brán isto, ou despois do Brán, ou antes, bueno, non sei, fixose, que xa se actuou ali, se volve a haber algo, pois teremos que volver a actuar, pero de todos xeitos, A cuestión non ten tanto que ver coa derratización, No. Finca que está abandonada. senón que é unha cuestión dun perigo evidente, non? no Aí seu vai día un tamén coche baixo de sabías- 3 metros un socavón abaixo. No seu día sabías... que hai que ver, aí xa tiña unha licencia e o que hai que ver é se está caducada Nesas ou cuestións do urbanismo non quero Sí. meterme, decir, No, pero eu era- quero incidir aí nas había unha cuestións- licencia. Eu quero, non o sei, Sí. descoñezo o caso, Bueno, simplemente quero vieron aí. incidir nas cuestións de seguridade que aí pode haber os veciños, porque ademais hai veciños que nos trasladan que pasan por ali como obligou nenos. a cerrar, tamén. Sí, sí. De feito, antes estaba sin cerrar, cerrouse. O problema desto é que o promotor desapareceu e agora temos algún problema. Pero bueno, sí que sabemos do tema. Trasládame tamén algúns veciños da calle de arriba unha idea que eu creo que, bueno, traerémola se parece en forma de iniciativa ou simplemente caso nos trasladou pasa o prazo que ten que ver coa baixada na Rúa do Forno. Na Rúa do Forno é unha baixada cunha curva moi pronunciada que dificulta en moitos casos a maniobrabilidade. O que me trasladan algúns veciños é que existe a posibilidade de comprar unha parcela anexa que entenden como oportunidade que se valore, que se estude esa opción, porque, digamos, axilizaría moitísimo, solucionaría ou podría solucionar en boa medida o problema de peche desa curva. Sería, ademais, o que eles me trasladan, que probablemente non fose un investimento No, moi elevado. eu dudo que técnicamente se é na dereita, porque a pendiente en todo pero bueno, caso, non sei, decir que se va a esa cuestión por aí, e, a ver, máis marxen, lógicamente, pode ser demorar pendente. xa, pero se te tens que seguir indo hacia a izquierda, En todo caso, o que se traslada, o que nos din, é que creen que sería unha boa oportunidade e se Sí. hai posibilidades técnicas, que se técnicamente vemos Mellora. que iso pode mellorar a situación, que se valore esa posibilidade. Por lo tanto, bueno, creo que a problemática é real, é obxectiva, está ali, esa curva pois, é tremenda, quedan encaixados, ali a veces coches como se xan un Sí, pouco grandes conocémolo ben quedan todos. encaixados. E polo tanto, se existe unha posibilidade, e agora ademais temos a opción de poder comprar un terreo por ali, que segundo me trasladan, que eu descoñezo, en esas circunstancias, pois, bueno, por que non estudar esa posibilidade? A última, que non derradeira, ten que ver con algunha cuestión que xa trouxemos aquí vía moción e que entendemos que se podía ampliar. Ten que ver coas medidas de seguridade, tanto nesta reta, que simplemente o que se fixo foi cambiar un sinal, establecendo diferentes tipos de seguridade, mais a realidade sigue sendo a mesma. Entonces, os veciños insisten que fan falta medidas correctoras da velocidade, nos pasos elevados, ou os que se valoren, porque aí, de verdade, que no cruce ese, as persoas que baixan do Val do Rural por ali, estásenos queixando, temos que decir, non unha queixa dunha ou dúas persoas illadas, dícenos varias persoas, existe o problema, é un problema que ademais pode ter consecuencias terribles, hai veciños ademais que viven ali, entonces eu creo que Donde dices? aquí adiante na Piñeiro, na reta da Piñeiro. Entonces aí esas cuestións poden resolverse con actuacións moi menores, a estrada e da Xunta, pero nós incluso a esa iniciativa que presentamos, que se aprobou e que non chegou aínda a efectivizarse, engadiríamos outro, porque tamén nos chegaron as queixas e nos din que ese sí que é urxente, que é xusto na estrada do Colegio Santiago. Se vos fixades na estrada de Deputación, na parte de arriba, se que hai un paso elevado que reduce moitísimo a velocidade para entrar na rotonda, pero en cambio, na estrada de abaixo, que é propiedade da Xunta, non hai ningún paso elevado, é un paso de peóns que está ao nivel da estrada. Un paso de peóns que ademais pasan constantemente nenos. Eu aí sí que creo que, que iso fai unha falta imperativa, porque reduciría
a velocidade, reducindo a velocidade, xestionaríase moito mellor, iso aparte foi consultado con técnico, xestionaríase moito mellor o tráfico na rotonda e ademais garantiría o que é máis importante, que é a seguridade deses nenos que están cruzando por aí. Sí, aí puxeron unhas bandas destas de Non solucionan que non solucionan casi nada. E ademais foi solicitado esa que vos decides do Piñeiro, tamén foi solicitado unha para na Montesiña, porque creo que tamén ali foi unha zona que tamén nos pediron para a ver que se podía, porque é unha zona de cruce da xente para dun lado para outro da Montesiña, e aí tamén témolo solicitado na Xunta, estas dúas, esta do colexio todavía non. Bueno, seguiremos insistindo, porque, bueno, parecenos que funcionan. A veces queixas a xente, pero funciona. É unha cousa máis? Non sei se non hai máis que tratar.